Na véspera da chegada dos Reis, as raíñas magas percorreron as parroquias de Boiro para recoller as peticións de última hora dos pequenos que aínda non tiñan claro que pedir na súa carta. A primeira parada foi en Abanqueiro, onde ademais dos cativos foron recibidas polo alcalde e a concelleira de Cultura, que lle deron a benvida ao municipio. Tras visitar tamén Cespón e Cures durante a mañá, o percorrido continuou ao longo de toda a tarde por Macenda, Cures, Escarabote, Cabo de Cruz e Boiro. A xente gustalle moito que vayamos ás parroquias, que visitemos, que estemos cerca dos nenos e das nenas de cada parroquia e, bueno, pues este ano con máis ilusión, se cabe, que o ano pasado, volvemos a repetir todo o recorrido que fixemos o ano pasado polas parroquias, cas nosas raíñas magas, que veñen elas tamén moi ilusionadas de recibir esas cartas para mandarlle que os nenos reciban pues, a noite de Reis os seus regaliños. Tras esta máxica visita, os nenos boirenses prepáranse para a cabalgata de mañá organizada pola Asociación Parroquial de Santiago de Lampón, que partirá ás 5:15 dende Escarabote para chegar á Praza do Concello sobre as 7 da tarde, onde terá lugar a recepción dos Reis e unha chocolatada para todos os asistentes.